Baixeiche É vos. que, cando empeza o chisme este de W e todo eso? Non sei, tío. Xa o meteron nos servidores de pruebas, pero ni puta idea. Dios, espera que eu teño igual que subir os gráficos ou algo, que como é a primeira vez, Ah. é como se dá aquí, bueno. Teria que dar a escape. En escape xa che sale vídeo. En vídeo telo aí. No, pero o gráficos media, pero no, 1080, vale, max. Poño ya moi alta, veña. O LOL debía valer. Moi completa, pantalla, modo ventana, no, pantalla completa, usar color, vale. Todo moi alto. A ver como vai. Buah, de sobras. Vai matar a 2.30. FPS, eso? Como? FPS, dis. Sí. Aí, bueno. Pero, buah, pero eu ainda non fixe nada. Que ibas facer se estabas metendo yeso? Bueno, isto polo que vexo é de lexos. É de lexo, sí. É unha maga. Buah, pois teño ganas de que chegue o chisme do W. Que fai a xente suicidándose sola, tío? Sí, pero non sei cando chegará, que é o problema. Hai que salir para atrás, joder, senón van nos matar a todos. Sí, sí, sí. No, para atrás, que están aí. Joder. Home, pero se estou solo... É que non saliu ningún campeón novo, seguro que O que sí. tes ti aí xa. Ese que tes saliu novo. Ah, notase que machaca, non? Que sei. Sí, está ben. A mí non me gusta, pero está ben. Non me gusta porque xoguei non moi pouco. No, difícil non é. Pero xoguei non moi pouco. O máis difícil que ten é a habilidade que tira a modo de espello, que devolve as habilidades dos outros. A salir de aí. É que non podemos pelear debaixo da torreta, joder. Claro, pero eu teño que marchar que non teño... Como se chama? Pois cúrate aquí, no verde, onde vas? Para que te apartas da cura? Ah, donde? Que verde? O verde este cura. É que non teño maná, por eso digo. Pero tamén dá maná. Un pouco. Se me roubaxes ti. No, ti vei, no, joder, que iba a roubar. Ah, pouco me deu, tío. Home, xa, un pequeno plus. Veixes que bon fumou? Sí. Pois non está malo este tipo, non? Nah, está ben, pero eu que sei. É que hai moitos magos no Lolo. Mi madriña, non debíamos de pelear aí. No, mateime. O sea, quedou a nada, pero, buah, e vais a nada. Xa, que llevar facer? Era un, Son moi malos tamén os que están xogando, Ai, ti non compraches animal. Ai, ostras. Como non mo dixo? Acabo de velo ahora. Buah, pues a ver se lle meten o WSO. Sí que yo meto, non? Chio, pero tamén non le van dicindo un ano. No, pero joder, xa saliu no PB. Xa aprobou a xente, sabes? A xente xa o probou. A xente me di que vai estar moi roto, sobre todo por de distancia. Pois que disparan a distancia porque se van mover mellor, sabes? Non teñen que usar o rato para moverse, móvense e apuntan a donde queren. Os tanques vai ser o mismo, tío. Se eres un tanque tal, vai ser o mismo.
Non se nota moito. Bueno, pues a ver qué tal. Buah, agachoume. Buah, casi o mato, tío. Non lle faltou nada. F, vaite, que me mata. Matoume. Ten que estar a Vale, rango con ese. Ti este xa o tes, son? Eu teños todos. Home, terás moitísimos que... Teños todos. Si xa... Comprar as botas. Todos de todos. E cal Non estás son... nesta cuenta... Quer dicir, cal estás dando ahora cos outros? Buah, estamos... É que lle damos a varios. Así un que digas ti estuvo guapo. Eu que sei. Pa que lle demos moitos, macho, nos últimos tempos. Non se sei dicir exactamente. E como se pode ir con isto? Pois sí. Buah, pero matei non. É que houve varios, por eso non sei agora cal decirche, houve varios. Guapos. Joder, algún estaría mellor que outro. Ah, eu que sei, macho. A ver que podo comprar. Ti compra o que che recomende. Vale. Bueno, este mapa é novo, non? Sí. Bueno, polo menos que vayan cambiando está ben. Hai varios de Aran diferentes, meteron 2 ou 3. Un é helado, o outro é, bueno, distinto, va, un bosque, non sei que máis. Hai como 3, creo. Pero Sí, bueno, non se suele xogar moito, non? O Aran, que dices, oh? Non tarda nin 30 segundos en conectar un Aran. Debe de ser o máis xogado do LoL. Oh, ostras. Más que arranque, seguro, Mais, oh. Sí, eu penso que sí, Sí, porque os que non Porque controlan rápido, moito sí. ainda así, claro, é rápido e xoganlle. Joder, é que non se pode pelar aquí debaixo da torreta, tío. Pois xa, vámonos. Claro, temos que pelar no medio da línea, non debaixo da torreta, senón é que perdemos. É normal. Coño, vámonos. Logo porque estades aí, joder. Agora non estamos debaixo da torreta. Antes sí. Ah, pois mataronme, pois. Mas estaba todo cheto. É que o problema é que están peleando unha, outra e outra vez debaixo da torreta. Entonces, pues bueno. Se queren perder, non sei. A ver. Eu xa que te taches. Cero. Joder, Digo, colega. No, pero non te vayas tan adiante, se que te van a matar. No, joder, no. Home, claro, pero tiña a dous detrás. Pero che van a axudar a que son malísimos. Bueno, pois mira, voy aquí, que daba os dous. Claro, pero se xa gastache as habilidades non ter máis. Con que os matas? Xa, pois a verdade é que sí. Ao ser un mago, necesitas habilidades. Hijo de Teño puta que ir de nadie. detrás. Sí, ti tens que ir detrás dos outros. Sobre todo o tanque. Pero por que non lle entra ese? Porque hai que tirar a torre antes, joder, que senón matan a torre. Ah, Non ves que non pode darnos a torre, o torretazo. Está esperando outra vez baixo da torre. Están peleando, bueno. Dios, mira que chill me lle mandei, ainda así morrín. Oh, que me mata,
Ven aquí, este que está na Pero débida, pilla a este. cura primeiro, que senón van a pillar eles. Que está aí un que está a Pero nada. da igual, están os 5 xuntos. Que importa que estea a nada, non me lo has matado. Bueno, tío, mellor sí. Pero non me pode Tío. meter. Tira as habilidades. Las habilidades pero esto media vida. A ver si Bueno, tanque pero tira vai ya un pouco. desde lejos. Ahora. Ahí tiré ya todos. Matei no. No, mataron menos. Porque non sei por que de repente puxo un escudo para todos. Pois porque teñen habilidades que poñen escudo, joder, é a ulti dese. Os matou uns a Igual, todos. son todos moi malos os do noso equipo. Por iso perdemos. Ahora sí que sí. Yo. Toma, matei, no, por lo menos. ¡No! No me jodas, tío, qué injusto. ¿Qué pasó? Pues nada, que casi mato a 5, joder, ¿no? Oh. Cago en diola. Quedou un mound de vida, tío. Mira, aí o test, un mound de vida. Sí. Que hijo de puta. Casi se matou. E era para que dixera Toma, pentakill. matei, bichilo. Sí, pero era para que dixera pentakill. Por outra cosa. Cago en diola, quedou un montoque, hijo de puta. Vou non reportar solo por eso, puto gento ese dos huevos. Favor, deixa Dios, como matei. Bicho, que es fishing. Dalle. Dios, que bon son, bichos. E tira as habilidades. Mira. No, que esto no torreta, mató una torreta. Cúrate. Que curación esa? Bien. Hai que pillar as curacións. La otra. Cuidado, maté a 7. Creo que nunca maté a tantas. Sí, aquí nos aras malo será que non mates algún, joder. Mira este como mato. No, matarme. Cara, voy a capo. Joder. Bueno. Pues está bastante igualada, parece. Parece. Pero nós non temos tanques, que é o malo que ten. Vale, temos un. A ver se para a próxima vez que xogue xa ten o W. Hostia, non creo. Non sei cando será a próxima vez, pero... Non creo que metan tan rápido. Dios, un salireu machacar, bicho, no. Sí. Este tamén, adiós. Bueno, ¿dónde está o siguiente? ¿Dónde está o que me falta por matar? Bate cho, espera. Cago en todo lo que se menea, tío. Sempre me queda un. A ver, que cho mato eu. Será posible? Sabe Dios onde vai? Ahora a torre, hai que darlle a torre. Non, que da torre. Colla cura tamén. Nada. A torre xa está muertísima. Bueno, pero hai que acabala. Xa está acabada, como aquel día. Ahora vamos a matar a unos cuantos. ¡Y ¡bu! Dios, qué bon son. ¡Ichiro! Non está mal. Mira, ¡Ah! ¡Pero cómo puede ser posible! ¡Robaron outra vez a kill, tío! Robaron más a penta outra vez. Tío, alucinas, Esto é alucinante. Fixen 5 cuadras seguidas. Vaya locura. Eran moi malos, Bueno, moi malos ao principio non dicías eso. Ao principio, a ver, que sei, cando van xuntos, no. Porque o ir xuntos non nos dou matado, pero mira, ahora matei a 4. Si vamos nos xuntos tamén, pois é a clave, sabes? Ai, matei moitos, Tú ben. Master Yi está guapirmo,
Pobre, mas te dixo, xa recordo que collías fallanísimos tamén. Sigue estando guapo. E canto os matei? Unha burrada, Aí a tabla de puntuación. Que dices, si matei máis que a xente. Matache 7, pero morriche 7 Aí. veces. Bueno, mira os outros. É que depende que leven tamén. O que era malo era o casadín. Depende que leven. A ver, un mago sempre ten que facer algo de daño. Que che parece o Aran? Dalle a volver a darlle. A intentar. A donde pon? Volver a jugar, sí? Sí. Estuvo ben, eran malos todos. Debe ser porque ti eres aprendiz, me imagino. Pois supoño. Supoño que sí. Bueno, de aprendiz igual lle puxen eu, Creo que sí, pero é o primeiro que che dan. Digamos, cando empeza, sabes? Para poder poñer aí de nombre. Que eu non lle puxe nada, pero creo que se pode poñer en algún lado. Hostia, mira, ni 20 segundos. Ah, pois dalle logo. É que os Aran van en llaman, llaman. Que solo me deixa dous, non? No. Agora a xente vai aparecer máis, sabrás. Cando descarten. Cando descarten o que non queren xogar, e aí, pois colle, tío, que che apetezca, non sei. Non sei, o sea, non sei como funciona isto. No, bueno, ese é un support. Non sei que queres. Ese é jodido. Ahora como lle dou. Espero. Sí, solo esperar. Bueno, tens que escoller a maestría. Acórdate de poñela, a ver se non la vas ter posta. Aquí abaixo de todo, no medio, donde pon... Non pon Caín ou algo, ou Cacis ou algo, aí no medio. Pon Cacix ou algo, sí. Vale, pues entón xa tes posta. Vale, pues bien, a ver que fai este tipo logo. Está guapísimo, é un asesino. Bueno, pues veña, dame tempo de mixar logo. Creo que sí. Veña, va. Cuando Carlos Mazón está con los amigos, amigotes, durante un acto de partido, durante el fin de semana, para hablar de inmigración y no... Giovanna. Lo mejor! Ya foi rápido, Sí, o LOL é rápido, macho. Sempre foi rápido. A non ser que te metas nun minixogo desos que xoga pouca xente. A ver, unha clase va a tardar máis, evidentemente, en entrar. Aparte que hai que elegir e toda a puta pesca. Pois veña. Mira, ese, na E salta, na W lanza uns pinchos hacia diante e na Q morde. Pega un mordisco. E tens que estar prácticamente a melee, cerca del, moi cerca del. Pero bueno, de FPS solo vai que te cagas. Mellor. Joder, non vexo nada, tío. E cerca del, pero cuidado, moi cerca, Sí. É o malo que ten, a ver. Buah, cerquísima. É o malo que ten, macho. Así mátame moi rápido, Xa, porque é a melee, é un asesino, ten corpo a corpo. Eu de ti subía a W e despois evoluciona a W, porque hai que evolucionar as habilidades máis adiante. Que coño para este tío? Nah, estou muerto. Bueno, non. O portal está en enfriamiento, que é isto? É para chegar antes, saltas aí hacia a acción. Joder, no, este non me gusta, é moi corpo a corpo. Pero fazme caso, sube a W. W, vale. E sube a W e despois evoluciona a W e xa non é tan corpo a corpo. Aquí o problema é que estes ao mellor saben xogar. E se saben xogar, pois, como os nosos saben facer algo... Non dou nin a chegado a eles. No, porque ao mellor saben xogar, macho. E se os nosos non saben, estamos jodidos, tío. Temos un equipo todo de melés, como quen di. Joder, pero nis costa de meter un.
No. Buah. Nah, tenemos muy mal equipo, tío. Además de lejísimos. Podrás atacar algo más cuando yo suba la W y evoluciones, mientras no. Pilla a vida. A vida, vete para aquí. Tienes que estar dentro da área, senón non te cura. Fai falta. Sí. Me falta que este está atacando con boomerang. Ahora, dalle a este. Casca. Nos matamos a este. Marcha. Mato a este. Dices que vos son. Bin. Pero está desanada de vida. E tamén, non? No, xa morrí. Nada, é mellor marchar ou? Non se pode marchar a ningún lado. Aquí non hai para recuperar vida. Joder. Como jodido. Xa, está feito así o xogo. Buah, este tipo está con boomerang. Acuérdate de subir yo W. Nah, esto... A verdade é que nos vamos ter poder indo. Non creo que ganemos. E este que eu mato. Este matino. Buah, díchelo. Bin. Decideme ver matino. É que é imposible. A ver que podo comprar. Non creo como 8. Va por mal. Toma este jodido. Cara, se desde lexos ou se desde cerca. Xa, pero que queres? Xa te dixen que tens que subir a W. Mentre non lle subas, non hai nada que facer. E ainda así tampouco é... Sigue sendo de cerca, sabes? Pero eso sí que fai que tire pinchos. Outra vez a ver se pillo unha semi de vida. Este. No, tío, no. Joder, no. No. Saben xogar, macho. Non, esta partida non la ganamos. Olvídate. Non hai posibilidade de ganala. Porque realmente que son. Porque sabes xogar, e os nosos non. Ti xa non sabes xogar. E eu non dou feito nada tampouco, se non aportan algo, sabes? Bueno, pero os outros igual saben. Que va. Pero non creo, va. Non sei. Subiche o W. Sí, papel sí, a 4. Pero tes que evolucionala tamén, Despois apareceche encima do de subir, non fun eu. Evolucionar máis un, como te pago? A eso, a W, terlle que dar. Joder, macho, que difícil. Non o. Evolucionar máis un, era como el fago. A W, na parte de arriba, dalle. No, sígueme poniendo, Non pode ser, joder. Evolucionar máis un, e non lle dou dao. Como non llevar dar dao? Si que tes que dar. Sí, xa está. A ver. Pois agora, lanza a habilidade e verás que lanza pinchos hacia diante. Bueno, a ver que tal, a ver se veixo algún. Pero non lle lanza os minions, senón... Joder, si, estamos jodido. Mira. Home, claro, é que se te acercan moito a eles, están todos xuntos, macho, vante, joder. Eso é... matemático, que estos non son como os anteriores, son mellores. Xa se ve. E o único que podes facer agora mellor é lanzar a habilidade esa e facer daño con ela. Bueno, vaya mierda de... Joder.
Nah, me gustaba máis outro, A ver, non ten nada que ver, joder. Tira habilidad cerca deles. Bueno, relativamente cerca, aí, ves? No, pero non saltes, animal. Joder, non vixetes que tires o W. A W, pero ti tiráchela Fua. Joder. Claro, macho, tiráchela Nah, non damos feito nada, tío. Bueno, mira. Nah, este non o. Que va, o que estamos a xogar, joder. E non temos nadie de rango que os joda, entendes? Ese é o puto problema. Se tuviéramos a alguén de rango, pues bueno. De rango que te refieres? Un LC ou si non? Joder, o mago que tiñas antes, que tira habilidades de lexos, este tranqui. Que poqué, digamos, desde lexos, sabes? Non o temos, tío, non o temos, entonces. No. Que va, que están aquí, Dios, non he feito nada, xa están aquí. Eu salo e mátame, tío. Non te podes meter a meleo. Xa te Pero dixen como que fago logo? suba o W, tira cando a teñas, cando non a teñas non a tires. Nah, queres rendir, dalle que sí, é igual, que non ganamos. Doy que sí. Tira o W, é que ti non podes entrar a melee porque eres un asesino, non tes vida, non tes nada, entendes? E aparte contra 5 tampouco podes, porque te matan. Sabes, é imposible. Por eso che dixen, suba o W, tira o W de lexos, é o único que podes facer con ese campeón. Que está ben, porque o campeón faino de puta madre. E cando vexas unha pouca vida, saltas cae, mátalo e volves a saltar para atrás. Entendes? É un asesino. Ningún asesino aguanta. Non sei se me entendes. Sí, gustaba máis outro. É que o outro é para estar de lexos, entonces é máis fácil de xogar. Os asesinos tens que pillarlle o truco. Tens que pillarlle o truco, pero bueno, é que o que hai, eran moi malos tamén os nosos. Pouco se pode facer. Se os outros saben xogar todos e nós non, estamos jodidos. Va, dalle a volver a jugar. A ver, continuar. Aparte, é o de sempre co Lola. Falando aí estupideces. Estupideces no puto chat. Se se dedicaran a xogar en vez de falar. Bueno, eso sempre pasa. E sempre pasará, ¿no? Un bota a culpa a outro non sei que, outro non sei canto. Supoño que saldrá para as consolas tamén agora. Hai que incorporar o W, eso igual vai ter que saber. Non sei que decir, pero non creo, Non? Non creo. Eu creo que antes que eso sacarían o do móvil, non? Sobre todo para Switch. Para Switch o do móvil podían sacar, Pero do móvil xa hai. Pero solo para o móvil, Para nada máis que para o móvil. Este ben é. La espada invisible. Oh, quítate es la de aí, más esa mortífera. Colle outra cosa. Coño. Colle outra cosa. A ver, se queres un de rango, colle a do pelo rosa. Non ve a do pelo rosa? Mierda, sí. xa che quitaron, tío. Decía de arriba. No, esta. Pero decía de arriba. Bueno, pues ahora collo esta. A 5, 6. Sí, chámase B. Bueno, pues esta que fai? Pois é melee, igual co outro, macho. Botas encima deles e quita vida. E non a distancia, logo? No, non é distancia. No. Este es igual, está mellor de distancia. Pois non ter ningún, a verdad. Se que quería recomendar algún para coller, non hai ningún. Eu dicía xa de pelo rosa porque esa sí que é de distancia. Pero fodeu cho un do equipo. Así que xa non se pode. Esa tamén ten o pelo rosa, pero decía a outra, sabes? Oh, pues. Eu dicía que o novo Dying Light este. o Dying Light pasei o 1, pero o novo non. Nin o novo, nin o anterior aínda. Oh, que raro que o Carlos non o teña. Non sei, creo que non o ten. Ten o 1, pero o 2 creo que non o comprou. A mí non me vai ben no ordenador, Pido unha barbaridade. Non sei, igual se o probas igual si, Que va, xa o provei, joder, deixaron un fin de semana gratis. Iba, pero non vai ben, tío, non vai como quero xogar, sabes, eu así non xogo. Índome medio mal, non xogo, tío. Paso. Era canto, 1080, dis. Non, en 2K, pero vaime mal. No, joder, pois poñe 1080. Se lle poño 1080 vese mal, macho. É unha pantalla 2K, non lle podes poñer 1080. É como son unha pantalla 4K lle por 2K, vese mal. Pode ser, sí, pode ser. Claro, non están feitas para eso. Entonces non, vamos olvídate. Non se pode. Cando teño ordenador novo ou na consola,
Que tamén o probei na Xbox, pero na Xbox non me ten chista, verdad? É que sepa pasar en cooperativo, macho, non se pode xogar en cooperativo desde Xbox con PC, así que... Non ten o como se chama, o cos... No, non ten cosplay. Cosplay, no. Ten o FIFA, o Fornite, teñen un montón de xogos, pero ese non. E como non ten, estou é verdade, o que xoguei con eles é o Death Island. O Death Island 2. Por o que falaxe. Que tal? Guapo, non está mal. A ver se está guapo, É como outro, de zombies. Ese que fixo, tío. Carallo, vaya flash meteu aquel dali. Debeu pillarme, non? Xa sei que meteu ese xogui. Ai. De pillarse que ten pouca vida, pero... Sí, pero están os outros diante. Ten cuidado que hai Blitzcrank, collete con gancho, Ves? Xa tirou aí o gancho, cabrón. Con un ganchete. Eu vou con Cez. El guerrero de las sombras, ou non sei como se chama. Mierda. Buah, no, que de atrás. No, bueno. Joder. Pues que hai un aquí, Bueno. buah, pillou uno. Os ten que flashear ou está morto. É que hai que poñerse detrás dos minions, que non atravesa os minions o gancho. E cuidado con uno ese dos huevos, ese que vai de verde. Que cando ven ca bola esa verde do carallo, pega a Dios. Pega a Jesucristo con esa bola. Hai un que ten pouca vida, se hubiera enganchado. Tiráronse para atrás, tío. Deixei nos ben tocaos, Hai un que está todo divido, cabrón. Vámonos con ele, xa. É o malo que ten. Va, esa morreu xa. Vamos a por eles, que teñen pouca vida. Sí, pois ese xa foi e morreu. Joder, é que se vamos todos... Pero podes tirar ti por un se queres, pero... Yo... Nah, esta partida vamos a perder outra vez. Non sei. Bueno, veña, o que me faltaba por ver. Buah, que embofeturada. Ora! Dices que non son un? Bim, bim. Hai que matalo. Pero que non te pille. Pero puta. Nah, xa te pillaron, Non escapa. No. Que che dá a torre. Estaba moi cerca da torre. É que te matou a torre. A ver, ahora. No, no. Esa merda que bota, a Q que bota hacia adiante tela que tirar e pillar a alguén, pero non é fácil. Mas se nunca xogache o campeón. É jodido, o W lánzate hacia un campeón, por certo. A ver se son con pouca vida. Sí, pero con pouca vida non hai ningún. Nos lanzamos todos por un. Buah. Pero non é lanzarse todo por un, é que os outros vanlle axudar, entendes? Xa, Pensas que non che van deixar lanzarte por un. Claro. Cuidado, en canto te lances, botasete todos encima.
Chao. Ese tipo que era o gancho. Buah, le deu-me. Joder. Vamos a por vida. Sí, colla, se queres. A ver si pillamos a uno. ¡Ay, coño! No, pero mato. Mato. Matei, no. Es que bichis. Bueno, pero mira, Bueno, morreu un. Non foi en vano. Fixei un tocado e polo menos matei un. No, hombre, pa' que... Bueno. Nah, que se gastó a ulti aí, o tonto. Mira, copille, joder. Pero da igual. Bastante vida, tío. Tiña vida. Joder, deixaron de vida, tío. Ahora ven todos por mí. Claro, se poden. Estoy muy tocado. ¿Para qué te escondes aquí? Para que no me vexan, joder. Para que me voy a esconder aquí, no me ven. Uy, pues ve que envió bola. Entro por sorpresa. Toma. Mato os minions, macho. Cando sea así. Matando. Oh, que lle pasou a ese? Non sei que lle pasaría. No sé, a ver, este está tocado. ¡Cuidado! Mierda, este está muy a tope. Cuidado con puta bola. ¡Buena bola! Que non bordea a bola. Buah, que quitó unha borrada de vida a bola eso. Claro, porque vai a mágica e quita moito. Buah, bueno, me cago en tal. Podes tirar a bola esa hacia diante se queres. Pero non sei, non sei en que botón ates. Na que non sea o flash. Aí, pero bueno, non. Se lle volves a dar, vas a él. O que pillas. Joder, casi me desbiches. Sí, quixo te pillar. Mira. Quixo te pillar claramente, hijo de puta. Ya, que esa bola quita moito, Xa. Tamén é un pouco que fai, a pouco máis. Bueno, entre eso e a ulti. Aquí nos estamos indo para atrás moito, Xa, porque... que queres facer? Buah, pillamos esta mierda, tío. O gancho de mierda. É que eles teñen moita cosa. Teñen un gancho, teñen as de Dios, e nós non temos unha mierda. Xa, é quen se tira, eu non, son un asesino. Se me tiro, mátanme. Me vão matar. Xa. Joder, se van a matar demasiado. Bueno, podemos ir este. Toma, Catino, pínchelo. Bin. Mira, mira, este tamén. Pinches, que bons son. Que bons son. Estes flipos, Pinches, que bons son. Pero tengo a todo. Vente.
Joder. ¡No! Bah, No fue mismo. quedou claro que sí, Al final sabía que con un toque igual se podía. Por que botei esa? Ah, esa merda, non entendo. Bueno, vamos a curar. Hostia, ya están aquí. No, xa. Joder, aquí, joder, que me cago en mi puta madre. Ay, píchelo. Bin, bin. Dándome ayúdame. Bueno, Non podemos, que non temos vida. Dios. Casi. A este mátate. ¿Dónde vas? Aquí escapa porque che mi cabrón. Cuidado que te he pillado dos ganchos, Vale, no, ya estuvo bien, ya. Buah, bueno. Claro, é a vaga que tilleste antes, a distancia. Cuidado con esa bola, que esa bola... Sí, pero non chega, chega. Porque ten moita distancia, a puta merda esa que me para, Xa, que lle vas facer? Me debe topar coga. É que están full vida e nadie os pokea, é o problema que temos. Por eso non damos entrado nunca. Joder, pero... Este. Este tamén. ¡Ah, tío, no! Joder, que está... Que bon son, bichilo. Bin. Oh. Bien vivido. Mierda, non he recuperado vida. No, aquí non se dá, é raro que de recuperado vida, Estou jodido, no, estou jodido. Cúrate aí. Que non damos a tirar a torre. Cuidado con Blitzcrank. Xa sabía que ibas por aí, cabrón. Quería tirar o puto gancho. Se va a ir por un lado, tira yo gancho. Está aquí, onde marquei. Pero lo ven todos. Cúrate, que está aí cura aí. Bueno, pues. No, pero no. Casi te metes na bola. Indir. Bueno, me cago en Dios. ¡Oh, detalle este! Todos son de este. Que Nah, me cago en tal como me has matado, tío. Esto vamos todos. ¿Sabes? Ah, no me deixan. Joder, si estábamos todos, no sé cómo, no sé. Que se tirarían todo, eso está. Non importa que estemos todos, non hai nadie que cure no noso equipo. Nin que cure, nin que proteja. A única algo será fin, pero tampouco. Joder, macho, nada más llegas a episodio esperando.
Voy a botar a ulti a ver para cuál esta ulti. No te me alguien bote ya. Este. Ahí está botella, Mate, no sé. Sí. No conozco. Aí esta canto cura. Non cura, é un escudo que meto. Temporal. Ah, Pero despois baixe. Este para que flashea pai. joder, tío, dale ahí esto, tío, me cago en todo, tengo que usarme solo, bo. Pero é que te pillou baixo a torreta, que queres que che fagamos? Vaya puta torreta, bo. Aí na torreta, se nos metemos, mátanos. Se non lle tiramos, non se pode. Joder, pues quedó a nada. Quedou, pero... Joder, ¿dónde fue ese tío? Bo. Quen? Joder, pues a dónde vida deixei, pero un de todo, Ah, escaparía ou morreu, non sei. No, escapou. Pode ser. Tiraría unha bola para atrás e... que sei, marchou. Cuidado ca bola, bo. Ponte detrás dos minions, que creo que... Bueno, sí que se atravesa. Sí que se atravesa, sí. Si pillo algún torre que despistado. Va a ser difícil, Este! No, mira. Dale. Michilo, yo ahora escapo como un poco. Michilo. Bin. Está flipando. Michilo. Vino. Hola, era porque está ese 14, que si no... Dale, a torre. No, me pillo. Chao, estás muerta, puta. Flasheo que queiras. Como jodido. Para atrás. Tira un acu para atrás. Jodido. Nada, pion. da igual. Pion. Escapas. Está complicada, pero bueno, pódese ganar. Bueno, non lo vexo tampouco que sei, normal. Ai. Fácil non está. Lo que empezamos malo. Pero que o equipo que temos é así. Somos un equipo moi melee, moi de... Non... Hai un mago, pero... Bueno, hai 2 magos, pero un non ten moito rango. É o problema. E a merda esa da Mel, bloqueate cada vez que queres entrar. A que le baches ti antes. Ten un costún ese de mierda. Joder, están todos, non podo ir eu solo. Están mortísimos. Esta no. Esta está bien. Esta tamén adiós. Non hai máis. Ai, que está debaixo da torre. Vamos a ir a mochilar. Ese mato eu. Aí está.
Bueno. Pero verlo A más tomar fácil, polo ¿eh? cu... Que? Verlo más fácil, ¿eh? No, xa sí que se podía ganar, pero que... a ver, non, a primeira foi máis fácil. Eran malísimos, Ostras, tío. me cago en todo, puta torreta. Cuidado aí, Podemos irnos curar, atrás. O que non se podía ganar era a outra, que a outra sí que... Poden falar misa, pero eran malísimos. Además, para curarse aquí, joder. Nah, eu xa estou moi ben, tío. Sí, pero digo por os outros. É que se non te curas ti, vanse curar os outros, Non te preocupes ti que... As curas alguén vai nas coller. Pues vive. Tranquilo, porque te van a tirar un gancho. Tiro mucho gancho. Me cago en tal, que arrepentinas, hijo de puta. Pero dices que fishing, dices que fishing. No, me pillaste, no me pillaste. Oh, uy, ¿cómo me pilló así? Non sei, é unha habilidade, era. Sería. Porque estabas capaz de tirarme desde o quinto huevo. Pero se é un mago é normal. Quedaron 2 vivos, tío. É o malo que ten. A ver, ¿qué pasa con...? A ver... Cuidado. ¿Dónde? Está o ganchos aí. Bueno, boa. Foi esa serena boa. Aquí que vou poder o gancho. Mira que bicha que brinca. Hai que acabar, No, acabamos ahora. Acabamos ahora mismo. Toma, bichilo. Lin. Bichilo, ¿dónde estás a la base? Bicho, que me la base de todo. Pero antes hai que matar a este. Nada, xa acabou. Sí, unha vez que mataron a aqueles 2 ou aqueles 3 estaban jodidos. Tirou unha boa ulti a Serafín. Bueno, pues está ben. Pues nada, escoita, mañá damos de máis cedo, pois xa non metido mi tarde. Bueno, pues a ver logo mañá, se queres estamos. Escoita, por que tes que dizer que co Windows 10 Windows 11? E ti que Windows tes? Ostras, o que tiña. Eu dinlle a borrar e volver a empezar de cero. O sea, descargoumo de novo, sabes? Entonces ten o 10, non? Claro. Co 11... No. O sea... Co Windows 11 co ordenador que teño eu non vai o LOL. Home, se non vai o tío, pois como vai deste? Pero polo Vanguard. O Vanguard non che arranca no Windows 11. Con ordenador... Windows tens, Tes que ter un ordenador moderno. Home, pues en mi PC propiedades, macho. No. Si non sei onde está mi PC aquí. Ya sabes que non supón. Xa, Dios, onde está? En inicio, me imagino que estará. Bueno, como vai ser o de... No, pon Sony... Ostras, pues isto cambiou. Windows 10 Pro. Bueno, pues ese será o que tes. Bueno, está ben, pues que sí. como máis dá. Pero pues ya. con Windows 11 se lle instalas ese ordenador non che vai. O puto LOL. Nin o Valorant, Pero como no 11. Claro, no Windows 11. Pero por qué? Pola merda esta do Vanguard. Macho, pero logo como fan os outros? O sea, tens que ter co que tens que ter. Terán un ordenador novo, un ordenador máis novo, ou terán que xogar no Windows 10, macho. Se non van. Os ordenadores que non teñen o TP2S non van.
Vale, pero a partir, o sea, eso que é da tarjeta da placa. Sí, é da placa base, claro, é da placa base. Do Oh, arranque. O arranque é unha especie de protector para que lle entren menos virus, ou non sei que puta mierda dixo Microsoft. E todos bueno, esos... o que quero dicir que é o da placa, as novas placas. Bueno, novas. Chámalle novas, eso xa vai desde o 19 ou por aí, 19, Pero que 18. usar usted? Cojones, o meu é do 17, pero o equipo en sí era do 16. Entendes? Ai, claro, claro, sí. Non é que eu comprei no 17, pero xa estaba feito e toda esa puta mierda a placa era xa do 16. Non sabes? Ah, claro, xa te É entendo. a BIOS, claro, Cona, que non me salía. É a puta BIOS. Xa te A entendo. BIOS ten que ter, chámanlle TP2 ou algo así. Creo que era TP2. E esa mierda da actualización, xa che digo, non vai. De feito, ao principio non me deixaba nin instalar Windows 11 tampouco no ordenador. Poñía, este ordenador non é compatible con Windows 11. Pero ti logo por que instalaches o 11? Cora, porque me entraron virus no Windows 10 e tuve que formatear todo, non sei se che dixera. Pero si tes que andar con esas historias. Pero só é pololo, o resto vai todo. Ah, pero que notas? Que che vai mellor, peor? Non, vai igual, joder, é un Windows que máis dá, van todos igual, sabes? Pero quero dicir o rendimiento do ordenador ou algo. O rendimiento vai igual, non pouco máis ten. O sea, notas de que tira máis, consume máis, ou costalle máis, ou vai máis rápido. Vai igual, macho, ti notaches algo do Windows 7 ao Windows 8, ou do Windows 8 ao Windows 10. Porque cambiaches de PC. Pero, Claro, agora é o mesmo PC, que vou notar, máis ou menos é o mesmo. Nos xogos, en todo. Vai igual, o que pasa é o único que cambia é o Windows, que che cambia a interfaz, sabes? Está un pouco máis moderno. vides que pasa agora que te fai falta a versión Pro, que vai se non ir a tiros. Que dices? Que versión Pro? O GTA Donde? O GTA está feito. Pero vai a tiros. Pero GTA ainda non saliu, é pa o ano, macho, me parece. Pero, no, macho, no. O GTA, o 6, xa está feito, está completado. Estará casi feito, sí. No, agora o que estamos intentando facer é optimizar o que está costando. Optimizalo para as consolas, non? Para Play 5, dis. Claro, para as consolas, que iso é que é o máis traballo que está costando facelo, que sabes, que vai ir, o sea, vai ir a tiros, sabes o que te quero decir? O sea, a tiros non, pero quero decir que que para xogalo máis ou menos ben, normal, tens que ter a Pro. E está feito xa, despois xa quitarán a versión base, porque o GTA xa estará preparado para... Pero eso é exactamente o mismo que a Play 3, joder. Na Play 3 iba a 30 FPS, eso non te acordas? Pois, ahora que o dis, algo así. Sí, joder, iba a 30 FPS, porque non daba mal a Play 3. Despois, cando saliu en Play 4, foi cando empezou a ir a 60, e claro, xa se vía moito mellor. Xa o puxeron moito máis guapo. E xa non che digo despois en Play 5, sabes? Ainda o melloraron. E agora vai pasar o mismo. Nestas consolas, a ver, vai ser... Un xogazo da orden, pero que agora o problema é optimizalo para as consolas, sabes? É que non vai ser o mellor sitio para xogalo, nin a Play 5 nin a Xbox, macho. O mellor sitio vai ser a Play 6, xa se sabe. Hai que esperar. Macho, eso é evidente. Claro, é ver que é así. Ou un ordenador moi tocho, a ver, se tes un fucking ordenador da NASA, pero dá igual, porque sempre pasa o mismo. A primeira versión que vai salir por ordenador, claro. Bueno, sale po ano, cuidado. Primeiro sale para consolas e po ano, en un ano ainda sale por ordenador. Ese é outra. Claro, sí, tarda. Claro, igual a versión que sacan por ordenador xa é de nova generación, quen sabe. Non sei como van facer, é que non o sei. Pero pode ser, que xa sea a tocha. Pero a cada ordenador, dis? Claro, como sale o ano, é que ti date cuenta que o xogo sale en 2026, ainda queda un ano. 2026 a mediados, me parece. Claro. Cerca de mediados, va. Joder, pa iso ainda queda casi un ano, tío. E despois de que salga en consolas ainda tarda un ano máis en salir en ordenador, joder, 2027. E no 2027 a mellor xa salen as consolas, tío. Entendes? Ya. Eu creo que vai ser creo que vai salir coa versión de nova generación no ordenador, tío. É que cadra, macho. Sabes, que podes disfrutar e todo, pero bueno, quero dicir que vai, sabes, que, bueno... É unha merda, e despois tens que pagar online, ou ti que pensas? Bueno, claro, pero que xa está feito para eso. Claro, pero sin pagar o online non xoga. É que en realidad é unha merda, porque non queda tempo, joder. Por un ano xa merece a pena esperar e que salgan as novas consolas e tal. Digo eu, Porque, po que queda, tío.
Paxo está... Macho, creo que é o xogo máis esperado que ti pensas que a xente espera. A xente se No. comprará só o Play por eso. Home, claro, a Play ou Xbox, claro que van comprala, macho, pero Claro. a Play Pro costa 800 pavos, tío, 800, Pero xa, vai, bueno, xa verás como vai vender como churros. E xa veremos que melloras ten na Pro, pero sigue sendo unha merda, As melloras guapas van vir na Play 6, xa se sabe, así que pode ser misa que... Eso non fai falta que que o digas, xa se sabe todo o mundo, claro. Claro, entonces, que va, eu penso que, macho, xa hai que esperar un ano porque o atrasaron. Pero moitos fans esperar un ano máis, sabes? A vender no mercado, quero che dicir, sabes? No, claro, Sabes claro. que vai. Volvense locos, está claro. Pero moitos porque xa teñen a consola. Non, por exemplo, hoxe saliu o FIFA, hai xente que xa o ten na casa. Claramente. Pero a ver, porque, vamos a ver, por exemplo, eu digo no teu caso. No teu caso, estás jodido, porque que faz? Ou compra a puta consola, ou senón que faz? Non entendes? Xa, pero é que sei. Pero sabes, pero non sei. Pois que non o podes xogar, joder, é a putada. Bueno, non sei, agora que comprarla logo, non sei. Que va. Home, eu non che diría que a comprar a consola solo polo GTA, macho. É un pouco locura, ou? Pero xa che queda, estará igual, que sei. Pero pa que a queres, se po ano sala nova? Non sei se me entendes. E xa estás jodido. Sabes? Que sí, que é verdad, sí. Claro, tío, é que sacaron nun momento malísimo, joder. Se quedaran ainda 3 anos, hostia, ainda molaba, pero, coño, que me estás contando que po ano xa sale prácticamente a nova consola, non me jodas. Non merece a pena comprala xa. Pois vai vender que flipa, xa verás. Vai, pero entre os que teñen a consola, joder. A ver, pode haber algún loco que a compre solo po GTA, non digo que non. Algún zumbao pode haber. Pero, ti non sabes cantos, seguro. Eu esperaría a PC, tío. Esperaría a versión de PC do GTA, así xa podes xogar online gratis. Cando comprome os ordenadores, eu compro ti tamén, porque así podemos xogar os dous tamén, sabes? Se non é unha, eu que sei, é unha merda para xogar solo, tío. Tampouco me convence. Claro. A ver, únicamente que me dé unha venada e diga, bueno, por vou non comprar e que lle den polo cupa a consola, pero sin xogar online, solo pola historia, non sei se me entendes. Pasar a historia, claro. Pero bueno, online vai estar, xa sabes, moito máis guapo. Home, claro. No principio, tal, sabes, que as primeiras misións... Bueno, además, habíano de pensar de puta madre. Ti pensas que son parvos, habíano de pensar moito mellor que o anterior, tío. Onde vai parar? Ti sabes a de xente friki que vai a ver pagando points para conseguir coches e casas. Non me quero nin imaginar. Xa. Pagan no FIFA, imagínate no GTA, tío. Xa, non xa. Ter un coche guapo, tal... Pero además a de merdas que lle meterían, porque desde aquelas aprenderían, sabes? E irían sacando co tempo un montón de merda. Hostia, tío. Non quero nin pensar o casino que debe ser o GTA, Non vamos ter nada, sábelo, non? Que non vamos ter nada, ainda que xoguemos. Porque o truco aquel que fixemos daquela vez para ter millós... ese truco xa non vale, non creo que valga, va. Non, me caro. Ahora que pensarían, sabes? Que home sempre pode haber igual un tal, pero... Bueno, home, sí, nunca digas nunca, pero, non creo, Además, con riesgo de que o mellor te baneen e te jodan a cuenta, quinta é peor, sabes? Non xa... Eso sí, ainda é peor. Claro. Pero bueno... Pero nada, macho, falamos mañá, que se non, despois igual é tarde, macho. É que mañá xa chego máis cedo. Claro que é tarde, joder, son as 11:30. Non sei, vou mirar se hai alguén viciando. A mellor está o Carlos este, a ver se está. E a que lle estades dando? Pois a varios aí de... É que agora dámoslle por darlle a xogos que se chaman lluvia de balas. Que están catalogados como lluvia de balas. Por exemplo, non tes Steam aí? Non tes Steam, non? Ei! Cortouse, macho, cortouse.